lle dando por comprar as orellas e non facelas na casa. Entonces, nós quixemos ter as nosas expertas en orellas para que poidas facer unhas orellas de carnaval ou cando queirades e que todo este ben, ainda que deixe a Duarte aquí, non sei como vai a cousa. Mira. Como vai a produción? Mira que boa pinta. Estas fixenas eu todas, Pero lavaste as mans antes. Bueno, é igual. Sí, home, sí, non? É igual. Podes decir que sí. Bueno, fixemos a masa, en que parte do proceso estamos agora? Pois estamos no proceso moi complicado. Espera, que vou coller un micrófono que teas máis limpas, entón non vai dar igual que o colla. Bueno. Estamos no proceso máis complicado, porque fixen máis deporte nesta media hora que no resto da semana. Pero porque que estás a facer? Contame, Mónica. Estamos a facer o estiramento da masa, que é moi importante para que salgan ben crujientes ou fritilas. Porque ten que quedar moi finas no estirado. Moi finas no estirado. Mira, esta é a perfecta, ves? Isto sería... Iba a poñer micro a ti. Esta sería a perfecta, mira, que está como translúcida. Isto fixen, bueno, a súa está un pouco mellor feita, pero... A súa é folio, Claro. Pero bueno, esta... Moi similar. Mira, cosa bonita. Que te vexo moi animada, María. Que fixestes co anís? Que te vexo rir moito. Bueno, anís... Non lle contes. Non sei onde está. O anís perdémolo, pero temos o resto. Repaso. 4 ovos, mira, dixo cheo. Fariña. Sí. 750 gramos de fariña. Moi importante que sea fariña boa, de trigo, do país, a poder ser. Botamos, díxome Carmen todo isto, Vou dicir outro, 750 gramos, algo menos, porque medio kilo te lo di normal. Sí, parece que usamos para que non se nos pegue, David, tranquilo, mira, fíjate. Pero como te puede... O sea, está limpa, se ti está feito un Porque leva un mandil. Ai, o pantalón que non chovino, meu fillo. Bueno, é igual, sigue. 750... 750 gramos de fariña, do trigo do país. Vale. 4 ovos, que tiñamos 6 da casa. Da casa, ovos da casa. Non me valen do supermercado. Moi importante, mentras o batemos, Carmen, ti corríxeme, Sí. Vou ben, non? Sí. Botámoslle un pouquiño de leite Sí, Para a levadura, para que se desfaza. Para levadura así a ollo, O sea, ti coges así un cacho, porque mato todo. Coges un cacho. Eso sería para 2 kilos. Isto sería para 2 Xa kilos. dixo antes. Azúcar a ollo, ela botoulle 8 cucharadas de azúcar. Sopera. Leite que non falte. Xa dixen que botei leite. Para desfacer a pouquiño para a levadura. E o Que anís. máis lle botamos, Carmen? Ingrediente secreto que desapareceu. O anís. Que si sabes como recendí eso, tamén me dixo que non vale calquer anís, No. Pero, canto pode salir isto para facer a compra? Pois mira, as que estamos facendo aquí. Xa entendimos. Bueno, pero estamos facendo moita cantidad polo que está a producción, porque... Estamos No, pensando en fixen sair 2 de kilos, vendidas. Mira, vou aquí con Carmen. Eses son 2 kilos, mía pai. 2 kilos de masa? Sí. Porque unha cousa, hai como dúas cousas moi importantes que é, na masa non pode quedar ningún grumo, verdad? Ten que quedar ben mezcladiño. como estas, Venga, David, claro, como estas. traballada. Como estas, mira. Estas son perfectas. E despois ben estiradiña. E despois o paso de fritilas, porque eu sempre dudo Somos moito complicado, coa temperatura do aceite. Como está? Ten que Ten estar que moi estar ben quente. quente. Moi quente, non? Ben quente, para que cheguen ao fondo e sala para arriba e casi xa están. E que aceite usamos para isto? O máis de perralleiro que girasol. haxa. De girasol. Perralleiro. Porque o de oliva daríalle moito sabor, non? Moito sabor, Moito sabor. moi gordo, moi eso, Vale. no. Carne. Girasol. Conto yo o tema de isto que é moi importante. Isto tamén é Este é o importante. secreto de todo isto. Sí, para lle sacar, mira, eu collose un saquito desos. Mira. Ah, destos como do pan, parece, non? Efectivamente, é do Sí. pan. Entonces, ahora queda aí o aceite, mira como lle fai. Van sequiñas para ali, mira que sequitas está. Aquí non se mollan sopas. Claro, vale. Aí non mollan sopas. E, Silvia, vaslle dando a volta... Para que saquen o aceite, para que se sequen dun lado e de outro, enfríen, Bueno, eu sigo, e non? agora colócanse na bandexa. O sea, pero na casa tamén, este papel tamén valería, non? O mismo. Este non sirve. Este non sirve, para no, que porque se che pega aquí e despois comes co papel. Dice este, ¿no? No, dice, do blanco non vale. Non vale, ten que ser como un duro. Sí, claro. Valería o este de repostería que se mete no forno? Non, porque ese non absorbe, ese troncera, vale. ese non absorbe, claro. Ai, despois, azúcar, pero non é un azúcar normal, non? O azúcar glass. O glass. A ver, déxame mirar se Eu están quedando collín ese, ben. a veces na casa, pois, No, meto digo no porque- molenillo, pero... Ainda non miramos se están... A ver, levo a traballar 2 Collo horas, unha fría, déxame... Aquí, cando é así, hai que coller das frías, porque sabe mellor. Oh,
Carmen, perdona que acabo de decir unha cosa moi importante, porque este azúcar glass é como industrial, Eu fago comprado, na casa. e ti falo na casa. Claro, como claro. Eu lembro a miña nai como liñillo de café. Efectivamente, Que metía eu azúcar igual, e azúcar. Vale. eu igual. Porque azúcar... Que agora trouxe no máis finamente non o metí. Puxéchete, non quixeche estar aquí como liñillo. Porque non valería azúcar normal, entendo, para as A ver, orellas. non queda ben, No. é cai todo, non che No. colle, Non sei, pregunto. Proba, se o verán non colle, tes aí azúcar, botas o verás. Carmen, a especialista... No, Eduardo, trouxemos aquí a... Probatela cruda. No, Recomiéndote especialmente. Está boa. Está increíble. Ainda me vai dar no estómago, ainda me vou poñer malo. O meu neto dá unha... O meu neto Ya que se está pequeno boa dá cruda, é unha... imposible que non este boa frita. Está buenísima, Está boísima. O neto doume a mañán o aprobado, Dixo, má abuela, está buenísimo. Cantos anos ten o teu neto ahora? 11. E é verdad que traías masa preparada para preparar para todos. E que che dixo antes de sair da casa? Conta, Carmen. Que lle dera unha pouca, Que non traxeras todo para a televisión, non? Déjame unha pouca máis, abuela, que me diste poquita. Digo, no, esta me Tocache hace falta. facelas moito na casa ahora Esta me hace falta. Ai, esta temporada. Ahora vanme pedir outra Vanche pedir, vez. non? Home, claro. E ahora no Entroido onde ides vos? Porque claro, en Ourense por Entroido non é. Non. Pa onde ides? Estades entre... Bueno, Pa donde? recorremos a verdad. Espera, deixame o micro, deixame o micro. aquí, Teños máis que está moi limpo. limpo. Recorremos o triángulo. Recorredes o triángulo. Sí, vamos a Maceda. O Felo de Maceda. O Felo de Maceda, a Baixada da Amarela, que é moi interesante. Eso vai ser o sábado, non? O sábado vai ser 14. este sábado, sí. Aí estaremos un grupo bueno, de amigos. Pero facendo fillos tamén. Orellas, Perdón, orellas. Ele está en la cara. Facendo... Levaremos las feitas con un vale. chupitiño de De que? licor ou de herbas de que de- para Vale, acompañarlas. vale, vale. Que che parece? Pero non trouxeste, hoxe deso, non? Bueno, Bueno, que está Eduardo, macerando, o licor tampouco está te xeches ti macerando. cocido. Non nos Está acordou, claro. Ainda queda moito programa, hoxe ainda pode haber sorpresas, David. Non nos acordou, Que tal, non que tal se vos dá o podíamos. cocido a vos? Oi, de todo, aquí de todo. De todo. Non nos E verás pa semana o pintas. miércoles que facedes? Digo, porque a mellor, quen sabe? Igual podíamos... Bueno, Eduardo, a verdade é que hoxe moi Hoxe ben, traballaches moito. Estou aprendendo moito a mí pa aquí. Teño que felicitarte e se sabe na casa. Isto tamén eu creo que Carmen é moito de ensaio e error, verdad? Ti ao longo dos anos fuches hasta ter esa mauciña que Que metes remedio, que Pero remedio. hai que darlle tamén as súas As pinches, pinches, sí, sí. Home, Porque, sí ou non? Si non foran as pinches non podía Que vir, traballo tan importante fan elas é que non se valora isto, verdad? Sí, sí, É como mira. se cociño con David Muñoz, este que cobra ahora polo menú 1.000 euros. Sí. E os que realmente traballan son os do lado. Pero mira, eu creo que isto que ano ten que valorar ben é a xente do público. Ti crees que lle poderei levar unhas orelliñas para ali? 3 euros cada damos unha. algo. Claro, ti pide 3-4 euros, Por máis ou pedir menos. como oscuras. En Vigo 2,50 hoxe Pero pola pode mañá. levar ou non pode levar orellas? Fala con Bueno, ela. discutimos Ai, por ahora. Dios, Vamos a un anuncio. Aquí, de verdad, graciñas as Consello. tres. E a volta, vemos a ver se probamos as Poder, orellas na sí. mesa de Letar, Sauro, Leti. Porque Bueno, isto